A restauración da Carballeira de Caldas, catalogada como ben de interese cultural, encara a súa fase final. Eu creo que é fundamental esta idea de rescatar e potenciar recursos turísticos propios e particulares de cada espacio. Por Caldas pasa tamén o Camiño de Santiago, un recurso turístico pois máis que publicitado, explotado, etc. E, polo tanto, isto enriquece especialmente pois o capital turístico do concello. Eu creo que unha aposta absolutamente intelixente. Ademais da restauración integral do Vic, o proxecto inclúe o deseño dunha experiencia turística atractiva, a monitorización intelixente da contorna, a apertura dun centro pro visitante, a mellora da sinaléctica e os accesos, a implantación da enerxía solar, un sistema de xestión integral e accións de comunicación e participación social. Estáse vendo que está quedando todo dun xeito espectacular, vai volver a ser o Parque Xardín e Maila Carballeira de Caldas outro elemento turístico importante da nosa vila, outro referente da nosa vila dentro da comunidade autónoma, dentro do país. A intervención está a financiarse cunha achega de 1,45 millóns de euros do Ministerio de Industria e Turismo no marco do Programa de Mellora da Competitividade e Dinamización do Patrimonio Histórico con uso turístico. Así as cousas, dende o Concello sinalan que das melloras neste espazo gozarán tamén os caldenses. Por aquí pasan 150.000 peregrinos todos os anos que van desfrutar deste espacio, un espacio que ademais é desfrutado por todos os caldenses todos os días. É a zona que conecta os colexios e o Instituto do Pabellón co casco urbano, co cual todos os caldenses sabemos o que temos e tiñamos o que ter nas mellores condicións, que é o que estamos traballando e o que estamos conseguindo. Na provincia de Pontevedra tamén recibiu unha achega desta liña do Ministerio o Castelo de Soutomaior, pertencente á Deputación. Neste caso acadou os 2,5 millóns de euros.